das Flores. Estamos encantados de estar aquí hoxe con vos. Queremos en primeiro lugar agradecer a organización desta florida festa que nos teña convidado a participar participar con vos deste día tamén amosarvos o traballo que estamos facendo os nenos e nenas do CEI Vicente Risco. Bueno, pois nos vamos a presentar en primeiro lugar. Somos a Orquestra Son das Flores. Moitos de vos xa nos coñecedes. Bueno, como moitos sabedes, esta orquestra nace dun proxecto máis que musical, un proxecto social que nace aquí no cole, no CEI Vicente Risco, pois hai 2 cursos, este o terceiro curso. Nace coa intención de utilizar a música como unha ferramenta de desenvolvemento persoal dos nenos e nenas e de transformación social tamén. Pois nada, hai 2 anos estivemos aquí, o primeiro ano que creamos esta orquestra. Tivemos a sorte de que este foi o escenario do noso primeiro concerto. O noso primeiro concerto que aínda non tiñamos instrumentos. Viñemos con instrumentos de cartón. Non sei se algún de vos estaba neste primeiro concerto e nos vistes que, claro, viñemos cos instrumentos que elas mesmas fixeran e porque non tiñamos daquela aínda instrumentos. Afortunadamente, xa dende o ano pasado fomos recibindo instrumentos froito de doazóns de maravillosa xente que foi generosa que nos foi doando e hoxe xa estamos aquí case 40 nenos e nenas cada un co seu instrumento. E o ano pasado xa estábamos desesosos de vir cos instrumentos a ensinárvolos, pero tivemos unha tormenta tremenda. Non sei se recordades o ano pasado, foi horrible, empezou a chover, tronos, relámpagos e nada, e ali nos quedamos no cole como mogollón de ganas de facer sonar estes instrumentos. Así que hoxe por fin vamos a poder amosarvos como sonan os instrumentos desta gran orquesta Son das Flores. Bueno, a nosa actuación musical vai consistir simplemente en 5 peciñas. Como novidade, este ano o proxecto hai 2 cursos, pois arrancou como unha orquestra, pero o proxecto foi se consolidando, foi crecendo, e este ano, ademais da orquestra, pois xa temos coro tamén, e tamén temos unha actividade para os máis pequerrechiños do cole de música e movimento, de forma que todos os nenos e nenas do Vicente Risco que queiran tocar ou cantar ou bailar o que sexa, pois que teñan a oportunidade de facelo. Xa somos 63 nenos e nenas que estamos neste proxecto. E entón, como vos decía, que a novidade deste ano é o coro, pois vamos a comezar pois cantando, vale? Entón, é claro, collestes todos os instrumentos, volvemos a guardalos, porque vamos a empezar cantando. Vamos a comezar cunha canción que para nós é moi especial, porque foi composta por o gran músico e compositor Ernesto Campos, que fixónola para nós especificamente, pensando nestes nenos e nenas. Con todo o seu amor e a canción, pois fala de nós da Orquestra Son das Flores. Bueno, agardamos que vos guste moito esta actuación e que disfrutedes moitísimo desta maravillosa festa. Moitas grazas.
Thank